Ei, que tal? Eu son Carlos Barcia e hoxe imos falar da Muiñeira de Limiñoa, de Xavier Díaz e as Saudofeiras de Salitre. Quédate! María bonita, cola da sirexa, cásome contigo, se con el derecha, se con el derecha, se con el derecha, María bonita. Sen dúbida algunha, este é un dos meus temas favoritos do seu disco The Tambourine Man que sacou alá polo 2015. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. I'm not sleepy and there is no place I'm going to. Pois este proxecto está formado por Xavier Díaz, as Adofeiras de Salitre e os irmáns Álvarez. A instrumentación que ten este proxecto é moi variada e está enfocada sobre todo á percusión tradicional. Temos pandeiretas, adufes, cunchas, latas de pimentón, botellas de anís, gaita, acordeón, zanfona e violín. Pero, para empezar, por que se chama Muiñeira de Limiñoa? Que é Limiñoa? Ola a todos. Unha das zonas máis importantes canto á riqueza musical e tradición oral é a comarca de Bergantiños. Vel, aquí tendes os nosos protagonistas. Pillámolos ensaiando no garaxe de Matilde. E ollo, porque os ensaios de cada martes para eles son sagrados, non falla ningún. Limiñoa é un lugar da parroquia de Cores, no concello coruñés de Ponteceso, na comarca de Bergantiños. Por que é importante este programa? Pois porque neste programa podemos ver unha recollida do tema orixinal, que sería este, e poder ver así como o equipo de Xavi puido transformar esa recollida en esto. Maruxiña date vento, que os señoritos da vida, os ollos que están comendo. Maruxiña date vento, Para empezar, o tema estaría na tonalidade de sol maior e a estructura do tema sería punto, volta instrumental, punto, volta instrumental, punto, volta instrumental, punto, volta instrumental. A armonía do punto, que sería a primeira parte, estaría formada por un pedal en sol. Loradiña da cara, dejadiña da cintura, mándache moitas memorias, o capitán da falúa. Despois, vería a armonía da volta, que tería os acordes sol mag 7 co baixo en fa sostido, mi menor, do e re. Na segunda repetición da volta sería a mesma armonía, só que no final cambiamos o do e o re por un fa natural e un sol. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, vente ti tamén, vente ti tamén, vente ti tamén. Se queres que vaya a vía do tren. A ver, a min flipame. Desde o primeiro disco de Xavi e as Saudofeiras estou enamorado deste proxecto porque é como unha música moi cercana, porque é nosa música tradicional, con un toque moi ben arreglado, con moito gusto, moi ben producido nos estudios da Ponte de Tomás Axeitos. Bueno, normalmente tería aquí o disco, enseñaríavolo, pero o maior fan da nosa casa non son eu, é meu pai. Meu pai sempre me di cada vez que sale un disco de Xavi, dime: "Ai, nenos, comprade medio disquiño do Xavi, que pa ter na tienda así que me dá ambiente", porque ten así un ambiente festeiro, un ambiente moi animado. Cada disco que sale de Xavi, lévanolo el. Catedrais silenciadas, lévanolo el. O baile de Noró, lévanolo el. Aquí un exemplo de como a meu pai lle encanta Xavi Díaz e as Adofeiras de Salitre. Na cuarentena acabamos de Xavi un pouco... Na cuarentena acabamos de moita música un pouco hasta a coronilla, porque tiñamos música a todas horas. Xa fora Berto, xa fora Estanxugueira, xa fora Xavi, tuvemos a Carlos Gardel, tuvemos os Tamara. Neste caso estou utilizando a versión que teñen elas en directo no Womex. A instrumentación e os arreglos que fan os irmáns Álvarez pareceme maravilloso. Ese acordeón diatónico con ese violín empastan criminal, o bombo que leva Xavi dache un punch no peito que mola moito. É super curioso que
na primeira volta está Xavi solo tocando a pandeireta, pero na segunda volta, no punto, entran todas as pandeireteiras e é como, dache un subidón ver, creo que son 11 pandeireteiras. A primeira vez que vin a Xavi e as Adufeiras en directo foi no Festival de Santa Margarita aquí en Coruña, creo, acordo que foi apoteósico, sonou criminal. Ademais, había unha noite perfecta e cando volverán os festivales. Remarcar que Guti, o violinista, en cada punto fai unha especie de falseta ou de glosa. Falseta é a definición máis enfocada ao mundo flamenco e glosa é máis enfocada ao mundo do jazz. Vería ser unha melodía curta que se improvisa cando o cantante acaba antes de que volva a empezar a cantar. Aquí o exemplo das glosas que fai Guti. Este é un exemplo de falseta cos maestros Paco de Lucía e Camarón. Ay, tú le estás pidiendo a Dios. Por descansar la madre. No me por cosa ninguna, es por descansar la madre. María. E isto sería un exemplo de glosa con Ella Fitzgerald e Louis Armstrong, con este fermoso Isn't This a Lovely Day. To be caught in the rain. Nada, esto sería todos, amigos e amigas. Espero que vos gustara este pequeno análisis con detalliños de aquí a lá. Agradecer a meu irmán que me transcribira as frases, a armonía, porque é un currazo, a verdad. Nada, deixo aquí abaixo as redes sociais das Adufeiras de Salitre, Xavier Díaz, para que lle metades unha escuita se aínda non o fixestes, cousa que eu dudo bastante. Suscribidevos e dadelle a like, compartido cas vosas e cos vosos amigos e vémonos noutro vídeo. Chao!